¿Qué tal, Miguel? Leticia Chas, Cadena COPE. Ha tocado el Betis. ¿Tenías preferencias? ¿Cómo lo ves? Bueno, bos días. No, a ver, creo que unha vez chegado a esta fase final, evidentemente non hai preferencias. Ahora xa empezar a analizar máis intensamente o rival. Probablemente creo que o rival con mellores individualidades, creo que é un equipo moi peligroso, incluso con xogadores xa no primeiro equipo competindo a nivel europeo, ¿no? Bueno, sabemos que para conseguir a Copa hai que ganar a todos. O que sí me gusta é que sea o primeiro día, porque, bueno, en caso de que si superas a eliminatoria tes un día máis de descanso e bueno, contento, ilusionado e a seguir. Claro, porque os que non coñecíamos moitos rivales dicíamos, bueno, o Valencia vende a eliminar o Barça, outro o Real Madrid, pero imagino que os 4 que estades aquí e de ser rivais moi duros. Sí, nos vimos prácticamente xa vimos a primeira ronda de cuartos de final e, bueno, sí que é certo que estes 2 días de incertidumbre desde o domingo nos obligou a ver a todos os rivais, xa levamos un pouco o traballo feito para todas as eliminatorias que podamos pasar adiante, entonces, bueno, creo que todos tiñan os seus puntos fortes. O Valencia quizás foi a sorpresa porque remontou un 3-0, non porque non teñan capacidade para estar aí, pero sí pola forma de remontarlle ao Barça no seu campo ese resultado, non? Bueno, centrados ahora xa exclusivamente no Betis e a partir desta tarde preparar ese partido da mellor maneira. Teremos un fin de semana por medio libre para que os xogadores desconecten e xa solo pensando no Betis. Que tal, Miguel? Como estades vos? Con que xogadores contas? Ainda quedan días, pero bueno, como é ese parte médico? Bueno, a ver, nós estamos ben, no mellor momento da tempada en canto a efectivos. Sí que é certo que Zoe e Adri Vázquez polas súas lesións non van a chegar, e os que están arriba no Fabril, como xa estaban lesionados, pois tampouco vai haber ningún. O resto recuperamos outro día a Dani Estévez e a Javi, entonces o equipo está no mellor momento en canto a números e convencido de que está no seu mellor momento da tempada tamén. Gustache, bueno, o escenario, que sea ali en Ponferrada, como sí. ves o lugar para No, ben, estadio que é bonito, que creo que é grande, que se pode ver un bo fútbol e sobre todo que é cerca, no? Creo que o desplazamento a Ponferrada é cercano, xa está todo programado co club Viase, porque así xa estaba estipulado e entrenaremos ese día o martes. Marcharemos para lá e o miércoles estaremos preparados para competir en un gran escenario. Ainda que unha pregunta máis de previo, mellor da semana que ven, segundo as características un pouco do Betis, que tedes que facer un pouco para pasar, como tedes que xogar? Bueno, a ver, eu espero que demos o noso nivel e que seamos capaces de competir no noso mellor nivel. Vou a decir exactamente o mismo que dixen o primeiro día do Tenerife. Ahora non é unha eliminatoria, era un partido único, pero non me gustaría que o equipo especulase. Creo que temos unha forma determinada e clara de xogar, e é certo que o Betis nos vai a exixir en canto a individualidades un esforzo extra en cuanto a duelos, en canto a ser defensivamente fortes, pero bueno, como sabimos os partidos de Las Palmas, que nesta eliminatoria Las Palmas estuvo con opcións claras de clasificarse tamén, e lle fixo ocasións de gol e lle fixo goles. É verdad que o Betis ten unha capacidade para facer gol moi alta, pero tamén se lle poden facer goles. En eso estaremos, buscaremos a portería contraria e buscaremos entorpecer ou obstaculizar en canto máis podamos o ataque dos xogadores do Betis. Hola, Miguel. No, preguntarte también en qué vas a incidir esta semana, en qué vas a trabajar con tus jugadores. Non quero que sone prepotente, non vamos a cambiar nada. Nos creo que xa o dixen en determinados momentos, creo que temos unha forma de traballar, temos un departamento de metodoloxía no cual temos unha forma estructurada de traballar e de levar a semana, e en eso non vai a cambiar. Sí que é certo que probablemente lunes e martes incidamos máis en aspectos individuales ou colectivos do rival, matizando a mellor en determinados momentos a presión ou o inicio de xogo, pero esta semana vai a ser de
manter un pouco o nivel condicional do equipo e que, sobre todo, que non teñamos ningunha lesión, porque a estas alturas de temporada case é máis importante a recuperación e o traballo mental que o traballo físico, xa.